E seguindo con a xera de conversas dos distintas candidatas e candidatos á alcaldía de Culleredo nas eleccións do vindeiro 26 de maio, se contamos con o cabeza de lista polo BNG, que é Tono Chouciño. Señor Chouciño, moi bons días, benvido á Radio Culleredo. Bos días, Fran. Estou encantado de estar en Radio Culleredo. Bueno, e nós que estea aquí, evidentemente se trata dun momento no que hai que chegar a todos os veciños, e estamos nuns días nos que están vostedes tentando chegar, non, a sensibilizar aos veciños e veciñas, pero neste momento aquí na radio pois podemos chegarlles esas mensaxes, esa preocupación. Teñen vostedes varias líneas, según me explicaba, non, no programa, que están tentando chegar aos veciños. Nesas líneas maxistrais falaban vostedes, en primeiro lugar, que unha delas é defender os intereses da veciñanza, e iso é unha das da filosofía, da parte da filosofía da campaña destes días. Cales son os puntos desa defensa, señor Chouciño? Mira, efectivamente, temos unhas grandes liñas que condensamos a raíz da necesidade de comunicarnos cos medios. Evidentemente, nós temos un traballo desenvolto ao largo dos 4 anos que nos dá unha mochila, un bagaxe que nos permite falar de todos os sectores, de todas as cuestións e de todas as parroquias, de todos os territorios de Culleredo con moita solvencia. Evidentemente, nin na prensa, nin na radio collen desglosar todas esas cuestións. Por iso fixemos unha síntese e vamos transmitindo ese tema, esas grandes liñas das que ti nos falas. Por exemplo, non, a que nos acabas de preguntar respecto da defensa dos intereses da veciñanza. Houbo, ao largo deste mandato, grandes cuestións nas que o BNG encabezou esa defensa e viose en solitario moitas veces ou moi desamparado a hora de exercer esa defensa que debería provir de un goberno municipal que se quixera chamar como dignificar ese nome. Por exemplo, non? A situación máis reciente do Vial 18 e a súa consecuencia en canto a un proxecto que traía arrastrado oculto, que traía tamén como unha mochila, pero desta vez negativa, de que afecta ao trazado da autoestrada ao paso por todo Culleredo, en donde se preveía duplicar o número de carriles desde a área de servicio do aeroporto hasta a Corbeira. Aí foi, unha vez máis, unha extraña sensación de ter que encabezar unha defensa dos intereses da veciñanza que o goberno municipal non estaba sendo capaz de facer. Ou, por exemplo, cando foi o plano director do aeroporto, que pasou outro tanto, e foise sempre a remolque das solicitudes, das demandas, das insistencias do grupo do BNG. Pasou con máis cousas, pasa con mapa escolar, que tamén está agora de actualidade, non? No que temos unha situación anacrónica da que poderemos ampliar despois, que tampouco se está á altura en canto a exigencia, deixase pasar o curso entre un curso e outro, parece que simplemente se ocupa así un pouco da efervescencia que hai en período de matrícula para unha vez que pase esperar ao ano seguinte volver a suceder o mismo. Podemos falar da Ría do Burgo, en donde tamén se bota de menos unha defensa firme de que está pasando. Pode que eso non teña algo que ver con que non só pasou con gobernos do Partido Popular, sino tamén con gobernos do Partido Socialista, en donde se desatende tamén. O BNG non ten ataduras para exercer a defensa da veciñanza da que estamos falando, e por eso somos os adalides de esa defensa, e podemos dicilo ca cabeza ben alta e co traballo feito que nos avala. Falaba vostede de defender esos intereses dos veciños, se falaban tamén de que un xeito de defendelos tamén é sacar adiante o plan xeral. Mencionaban, creo, están a mencionar estes días que un dos obxectivos é que lles parece que está a cousa parada, non? Claro, o plan xeral é imprescindible. Leva en redacción desde 2008, sabemos que antes de 2008 se houbera a redacción de outro plan xeral que foi, digamos, anulado esa tramitación e houve que empezar en 2008 con outra nova. Xa está ben, necesitamos un plan xeral. Un plan xeral é unha ferramenta de desenvolvemento, de crecemento da población. Moitas veces solamente se pensa en un plan xeral como en solares para edificar, e non é só eso, é unha ferramenta de desenvolvemento social, de sacar adiante proxectos de benestar, de cultura, de equipamentos, etc. É imprescindible que se aprobe para, a continuación, pasar a desenvolvelo. Nos colaboramos ca veciñanza que pedía unha segunda exposición pública. Dicíanos que en aquel momento retrasaría moitísimo. Bueno, a situación a día de hoxe
é que nin se fixo unha exposición pública, nin se sacou adiante, nin se tramitou. E, sin embargo, agora sí que temos unha situación que nos apremia, que é a tramitación do proxecto de modificación do plan director do aeroporto. Si se aprobara ese proxecto de modificación do plan director do aeroporto, condicionaría os tempos do Pesón de Culleredo, porque implicaría pedir novos informes a varios organismos, a Seguridade Aérea, a Aviación Civil, a Fomento, a AENA, etc. Por tanto, estaríamos nunha situación que non sería por o que se demandaba en aquel momento de facer unha exposición pública para que todo o mundo soupera cales foron as modificacións que se introduciron, senón que sería unha situación sobrevenida por cuestións alleas, non? Por factores exóxenos, que levarían a un retraso importante en esa tramitación. Non podemos permitirnos estar sin un Pesón. O Pesón preveía un crecemento hasta 40.000 habitantes, de Culleredo, somos 30.000, preveía un crecemento hasta os 40.000 na súa aprobación inicial en 2013. Para nós era unha previsión de crecemento aberrante, unha vez revisados agora os datos, porque xa temos datos para contrastar esa previsión de crecemento. A día de hoxe temos a información pública que se publicou no estudio que fixo a Consellería de Medio Ambiente, a revisión que fixo sobre o Plan Xeral, en donde se nos dá unha información que era desconocida, que a previsión de crecemento do Pesón era de 12 a 16 anos. Por tanto, incrementase proporcionalmente a previsión de crecemento de población. Con ser aberrante, evidentemente, sí que hai que ter unha previsión de crecemento da población, e o Pesón é a ferramenta para poñelo en marcha, non é causa e consecuencia ao mesmo tempo. É dicir, que non vai medrar a población espontaneamente e nós teñamos que ter a disposición as cousas, non. É totalmente imbricado unha cousa ca outra. Se nós desenvolvemos o Pesón, medraremos. E se medramos, temos que seguir desenvolvendo o Pesón para darlle resposta. Por tanto, é imprescindible sacarlo adiante canto antes para ter esa ferramenta de desenvolvemento. Entendo que entón para vostedes, en caso de chegar ao goberno ou de ter posibilidade de ter decisión, esa aprobación do Plan Xeral, esa liquidación dunha vez por todas sería unha das líneas fundamentais, non? Dos obxectivos. É unha prioridade. E, ademais, pois tampouco parece tan difícil que se pode sacar adiante. A información, insisto, pública, colgada a día de hoxe na página web da Consellería de Medio Ambiente, pon matices sobre unha serie de terrenos urbanizables. Así o ten trasladado o propio goberno municipal, e que pon problemas con uns urbanizables. Vamos a ver. Si temos unha predición de crecemento da población aberrante, como nós acabamos de describir, e poderíamos entrar en terminoloxía estadística, pero creo que non é o momento, non? Veríamos, ademais, con datos xa para confirmalo, de que os anos que pasaron desde 2013 hasta ahora levan ya a contraria a previsión de crecemento de población. Por tanto, se hai unha previsión de crecemento aberrante confirmada pola propia realidade, entonces podemos concluir que se fixeron urbanizables demais. Bueno, pois eses urbanizables pódense sustituir ou suprimir con relativa facilidade, penso eu, porque equivocámonos na previsión, pero queríamos medrar en todo isto e anulamos. A non ser que evidentemente se estea condicionado por factores, esta vez sí, exóxenos, non? Que evitan que o goberno municipal poida facer desenvolver isto que acabamos de decir. Se hai un goberno que non ten esas ataduras, insisto, que non ten eses condicionamentos, poderá facilmente xuntarse cos funcionarios e ver que é o que hai que suprimir, que é o que hai que modificar, que é o que hai que eliminar e que é o que se necesita para poder sacar adiante ese plan. Desde o goberno municipal teñen comentado que os funcionarios non se poñen de acordo, non se poñen de acordo cos políticos. Non é que non se poñen de acordo entre eles, non se poñen de acordo cos políticos. Porque os políticos teñen unhas directrices, teñen uns condicionantes que nos deberían de explicar cal é a causa de que teñen eses condicionantes para non poder aceptar o que os funcionarios están dicindo con criterios técnicos. Insisto, necesitamos apropiar o Pesón. Creo que quedou ben explicado que é factible, é posible e é necesario facelo. Falaba vostede antes na primeira intervención, no primeiro tema, mencionaba o tema educativo. Mencionan vostedes estes días que teñen unhas intencións e dos piares do programa montar e deseñar un mapa educativo con sentido.
Sí, bueno, aquí este é un tema moi relacionado co primeiro que falamos, de defender os intereses da veciñanza. Escoitamos demasiadas veces en este tema, e en moitos máis, pero en este tema tamén, non é unha competencia municipal. É certo que non é unha competencia municipal, pero nós sempre lle decimos, sempre replicamos aos membros do goberno municipal que é unha competencia municipal defender os intereses veciñais. Non pode ser que os intereses veciñais os defendan as APAs e os políticos vayan ali simplemente a facerse a foto con eles. Hai que abandeirar, hai que encabezar. Para eso se ten unha dedicación, para eso se ten unha representación pública, para eso se lle pide en estas fechas o voto e a confianza aos veciños, para decir, imos estar ao voso lado, e despois non se lles pode fallar. Aquí demostrouse que se falla. Por tanto, ten que haber un goberno que o que faga é abandeirar e encabezar todas esas reivindicacións. No caso do mapa escolar é un exemplo clarísimo. Por qué? Porque hai que plantarse na Consellería de Educación e dicirlle que non podemos levar décadas cas mesmas problemáticas. Non podemos levar décadas con unha situación de ensino infantil no que a demanda duplica a oferta. É certo que agora temos 3 escolas infantís, cousas que non tiñamos hai 10 ou 12 anos, non? Eu levei os meus fillos a educación infantil en Culleredo. Dicen 10 ou 12, xa hai algúns máis. En este momento temos 3 escolas infantiles, en aquel momento había unha sola. Pero a demanda medra a un ritmo moi superior ao que se está cumplindo de oferta. Temos unha situación paradóxica como, por exemplo, a Escola Infantil de Vilaboa, que ten a entreplanta totalmente diáfana, totalmente pendente de desenvolver, con unha pequena inversión poderíase desenvolver ese espacio. A Consellería debía mollarse e poñer o personal, porque para eso supostamente estamos pagando os nosos impostos para que se cubran os servicios, e poderíase aí, con moi pouca inversión, con moi pouco esforzo, facer unha cobertura. Iso en canto a ensino infantil. Ensino primario, igual, non é normal que supriman unha liña no Isaac Díaz Pardo de primaria, e resulta que sea porque por unha vez deixamos de estar ao límite. Bueno, podemos estar un pouco por debaixo do límite, non pasa nada. Sobre todo nos centros de Culleredo, nos que sempre se aguantou unha saturación brutal, non pode vir a Consellería con un criterio totalmente economicista, decir como xa non se está ao límite, se suprimes unha línea. Eso é inaceptable, eso hai que defendelo tamén, e hai que encabezar esa defensa, e non se estuvo a altura. Podemos falar o mismo da secundaria, o mapa de secundaria, no que un ano máis o Instituto Río de Trave acaba de quedar desfasado, acaba de quedar con xente fora da matrícula, que polo visto queren mandar o Blanco Amor. Eu digo, parece que o Blanco Amor sea de chicle, que poida estirar, encoller en función do que se queira, e non é así. Temos agora unha plataforma de solicitude da ESO no rural. É unha solicitude totalmente coherente, pero que ademais de ser coherente, ademais de ser totalmente sensata, é unha demanda que colaboraría a redimensionar ese mapa educativo, porque se efectivamente a xente do rural, a xente que estudia en Tarrío, os rapaces da zona rural poden estudiar a ESO tamén na zona rural, a continuación temos o Blanco Amor desmasificado, e teríamos os 2 institutos de secundaria desmasificados. Colaboraría a elaborar ese mapa en donde cada persona, cada familia que teña un fillo que entra en primaria sepa onde vai acabar a secundaria. E iso é o que necesitamos. Para o noso criterio nunca se estuvo a altura de defender todo isto con firmeza. Por eso decía antes que estaba moi relacionado co primeiro punto, defender os intereses da veciñanza como o primeiro veciño que é o señor alcalde ou a Consellería de Educación neste sector da educación. Hai que defender con firmeza, encabezar todas esas demandas, tanto en ese tema como en tantos outros. Falamos ustedes de que outro dos piares que se está a tentar transmitir da filosofía de campaña do Bloque Nacionalista Galego sería rematar coa inacción do goberno municipal. Onde detectaron vostedes esta inacción, señor Chouciño? Bueno, comenteino en varias cuestións que falei antes, todos os temas están relacionados, en realidad isto é como matricial, digamos, non? Pero en particular ese punto é en canto a como temos organizado os servicios municipais. Casi todos os servicios municipais a día de hoxe están cos contratos, están externalizados, non están municipalizados, e están en mans de empresas que teñen os contratos vencidos desde hai anos. Ponemos exemplos. A auga potable, contrato expirado en 2014. Hai 5 anos.
un contrato que non nos pillou por sorpresa. Recordemos, o contrato da xestión da auga potable durou 25 anos. En realidad eran 15 máis 10. É dicir, que con 10 anos de prórroga houbo moito tempo para planificar a renovación dese contrato. Ninguén me sabe decir a día de hoxe como estamos pagando a auga, en base a que obligacións e que dereitos ten a empresa que nos presta o servicio, porque é un contrato redactado hai 25 anos e que, digamos, xa non se ten a obligación de cumplilo, porque está expirado. Ou, por exemplo, a limpeza viaria, que leva expirado o contrato desde 2012. Estamos na mesma situación, unha empresa que presta os servicios desa forma. Ou, por exemplo, a asistencia domiciliaria, vencido desde xaneiro de 2018. E así podríamos ir sumando casi todos os servicios. Non temos servicio de grúa, non temos tantas cousas. Eso, o que dá lugar é un exceso de burocratización, precisamente porque hai que fiscalizar cada factura que vende, un servicio que non ten contrato, etc., que ralentiza muitísimo a administración. E, ademais, dá lugar a un gasto en exceso. A concurrencia competitiva que está prevista pola lei, prevista non, obligada pola lei de contratos, que é super estricta, establece que ten que haber esa concurrencia competitiva para lograr economías de escala. É dicir, se nós facemos un contrato de xestión de auga potable, se nós facemos un contrato de limpeza viaria, se nós facemos un contrato de asistencia domiciliaria, ao concurrir varias empresas haberá competencia e baixarán os precios. Eso pasou nos últimos anos, en estes anos que acabamos de pasar de crisis, ou que non acabamos aínda de pasar de crisis, en donde calquera portal de veciños revisou os contratos de mantemento do ascensor, de mantemento dos extintores, de mantemento da limpeza, en donde conseguiron aforros importantes, do 20, do 30%. Pois eso mismo tería pasado nos últimos anos se se fora firme e se soupera xestionar, e se se tomara con seriedade que a lei de contrato está para cumplila. Por tanto, teríamos uns aforros importantes que poderían ser destinados a cubrir outros servicios ou mellorar os existentes. En este momento non está sendo así. É imprescindible acabar con esa inacción do goberno da que falábamos. Nos quedan 3 minutiños, xa ve vostede que o tempo na radio fuxe, e falan vostedes un pouco como línea final destas 5 grandes piares da campaña. Gobernar en activo, unha frase que me chama a atención, recuperar o orgullo de Culleredo. Claro, porque hasta ahora o que tuvemos foi unha mera xestión burocrática. Non tuvemos un goberno político. É moi curioso que nestes 4 anos tense falado moitas veces e tense dito non fagan política, e nós estuvemos defendendo sempre fagamos política. Nós defendemos a política como un medio para defender os intereses da veciñanza, como para resolver os problemas da xente. Decíamos antes, todos os contratos que están todos os servicios que están sin contrato, etc., pero que podemos falar máis. Non se desarrollan novos servicios, non se fan novas iniciativas. Nós estamos, por exemplo, por demandar que se cumpla ou que a Xunta cumpla que fai co recinto deportivo da Ceadama. E se non nos sabe xestionar, se lle fai moito, que nos lo transfiera ao Concello, que nos encargamos nós, e encargamos de explotar todas as posibilidades que ten. Un goberno do BNG faríao. Demandaría, en primer lugar, que a Xunta se ocupe, que a Xunta sepa que lle abren aquelo para meter tubos sin licencia, e non pode ser que non se entere, vale? Entonces aí dounos a puntilla, digamos, a ese coñecemento de que non saben o que pasa ali, non queren xestionalo, por eso mismo é moi oportuno falar deste tema, ou de tantas outras cousas como falar de políticas sociais activas, de apoiar os creadores culturais, de desarrollar e impulsar o deporte de base, de facer tantas e tantas cousas que merecen, que son cuestións de implicación política, de ter ideas claras, de ter as ideas claras que temos desde o BNG. Señor Chouciño, medio minutiño final para lanzar esa mensaxe non só que lle escoiten, sino que lle chegue a sensibilidade da xente. Que decimos ao votante? Bueno, agradezoche que mo pidas así. O que lle decimos ao votante é que hai que ter as ideas claras. Estamos en uns días nos que estamos vendo ideas, a veces, perdonádeme, peregrinas e grandilocuentes, non? Ou se falase da cross, aquí cada un tira por onde tal. Hai que abordar os temas de forma sensata, de forma prudente. Nós non temos grandes fastos,
non queremos telos, queremos lanzar unha oferta prudente, unha oferta de goberno, de seriedade, de que temos as ideas claras, de que Culleredo merece máis. Non vivimos no mellor dos mundos posibles. Existe a posibilidade de que Culleredo sexa un gran concello para vivir, que sexa un referente de calidade de vida, que non estea na prensa por cuestións a veces vergoñentas, como que o alcalde amenaza a un policía local para cambiar un informe urbanístico, ou que temos unha instalación deportiva na que o concesionario non paga o seu canon, ou tantas e tantas cousas. Non. Culleredo ten que aparecer na prensa como aparece Pontevedra, como aparece Carballo, porque son excelentes referentes de calidade de vida, de sitios para vivir, de sitios a donde a xente lle gustaría trasladarse incluso para vivir ali. Seríamos Culleredo pode selo, Culleredo pode ser ese referente tamén. Pois a Tono Chouciño, candidato polo BNG á alcaldía de Culleredo, moitísimas gracias por acudir á chamada Radio Culleredo e moita sorte. Moitas gracias a vos por terme invitado e eu estou disposto a vir á Radio Culleredo sempre que se me invite. Moitas gracias.